Pero en este tema nos parece tremendamente preocupante que el Partido Popular no entienda la necesidad de ejecutar el artículo 17 de la Ley 13/2008 de la Tarxeta Social Galega. Xa que os datos que hoxe mesmo fai público o INE deixa moi claro que segue incrementando esa pobreza neste país e que ademais a baixa dos salarios é absolutamente brutal. Por lo tanto, un elemento como este facilitaría en moitos casos a moita xente o seu día a día. E vou a poñer un exemplo que creo que é bastante significativo. Cando unha familia en dificultades para comer ten que acudir a unha entidade benéfica para solicitar, por exemplo, que lle den comida para unha semana, en algunas ten que achegar a seguinte documentación: copia do DNI de cada un dos membros integrantes da familia de convivencia, copia do libro de familia, copia da declaración do imposto sobre a renta, certificado do oral sobre imposto do IBI, certificado sobre os impostos de vehículos de circulación se os ten, nómina dos últimos tres meses se os ten, o certificado do INEM de estarse en situación de desemprego, certificado do Instituto Nacional de Seguridade Social sobre si recibe rendas por este instituto, declaración xurada de ingresos, informe de vida laboral, sentencia de separación se o caso, se existen menores, certificado de estudios, certificado de convivencia, recibos de aluguer ou hipoteca se o caso, e movimentos bancarios nos últimos seis meses. Estamos a falar que para obter unha caixa de alimentos unha persoa ten que achegar prácticamente 15 ou 20 documentos, o cual fai moi dificultoso para moita xente acceder a este tipo de percepción. Por lo tanto, que a Tarxeta Social Galega se evitaría esta burocracia que retrasa e que ademais supón un gasto. Porque que cada familia, cando se topa nesta situación, teña que acudir a facer todo este tipo de trámites, significa pérdida de tempo e incluso de recursos, porque moitas destas cousas, por desgracia, ni siquiera son gratuitas. Hai concellos onde este tipo de cuestión se cobra e, polo tanto, é un gasto a maiores para as familias nesta situación. E nos creemos que é fundamental desenvolver a Tarxeta Social Galega para dar acceso aos servicios sociais deste país, tamén para que estén identificados perante as entidades benéficas que cubren as carencias dun modelo xestionado pola Administración que non é capaz de dar contido ao conxunto de persoas beneficiadas do país, pero creemos que ademais teríamos que avanzar e así nos presentaremos unha proposta neste sentido. Porque a Tarxeta Social Galega debería servir para que outras cuestións que non están contempladas na nese catálogo de servicios sociais, pois sean accesibles a menor precio ou gratuitas ao conxunto de cidadáns deste país. Porque nos consideramos necesario que a través da Tarxeta Social Galega se facilite, por exemplo, o acceso ao transporte público dunha forma gratuita a xente destes colectivos. Estamos tamén de acordo na necesidade de que esta xente e os colectivos que estamos e podemos estar nesta situación teñamos capacidade tamén para aquelas cousas que non son só a comida e a subsistencia, como é a cultura, o ocio, o espectáculos, que tamén forman parte da dignidade humana, porque para ter unha vida digna non é necesario solamente comer e ter un teito, sino tamén a posibilidad de formarse e ter capacidade de acceso a cultura, e por eso nosotros plantexamos esta necesidade. Porque o verdadeiro problema dos servicios sociais do conxunto deste país é a pouca proactividade destes servicios. Non son os servicios sociais que acuden a axudar as familias, sino que teñen que ser as familias que acuden aos servicios sociais a demandar aquelas cuestións que necesita, e en moitos casos ni siquiera son informados con capacidade suficiente de ata onde poden chegar. Por tanto, centralizar todo este tipo de información a través de unha tarxeta e que eso facilite o acceso ao conxunto de axudas e demais debe ser un elemento fundamental. Pero que ademais, vostedes que dicen ser amigos da austeridade son amigos da mala austeridade, esa austeridade que significa recortar servicios, dereitos e prestacións. Pero en este caso sí que habría un aforro moi considerable cando sería innecesario duplicar un montón de papeleo e de, digamos, documentación para acceder a un montón de cuestións como poden ser as axudas, como poden ser as prestacións ou como poden ser a solicitude de prazas en garderías públicas, en colexios e demais, porque a través desta tarxeta estaría centralizado todo ese tipo de información sin ter que duplicar. E nunha situación onde, ademais, por culpa dos recortes aplicados polo Partido Popular, son os servicios sociais os que máis afectados se sinten a hora de xestionar esos recortes e ter menos personal. Eu quero recordar neste Parlamento o retraso inaceptable en canto á percepción das axudas de emerxencia ou a percepción da risga neste país que acumulan moitísimos meses e a xente tarda prácticamente 9 meses en recibir esta prestación. E un solo detalle para os compañeros do Partido Socialista. Lamento que saquen a colación como exemplo favorable aos servicios sociais do Concello de Vigo, que é un auténtico desastre e que ten recoñecido o colapso en canto ás axudas de emerxencia municipais. Por lo tanto, espero que lle den un toque de atención a ese concello e dunha vez por todas teñen os servicios sociais dignos dese nome que acheguen a capacidade de ter unha vida digna ao conxunto de cidadáns do Concello de Vigo. Máis nada e moitas gracias.